A pesar de ser a forza máis votada nas eleccións do pasado domingo, o Partido Popular, con 4 edís, non conseguiu os respaldos necesarios para poder gobernar en solitario, con maioría absoluta, e deberá chegar a acordo con outras formacións para facerse coa alcaldía. Por iso, a súa candidata Inés Monteagudo valora de xeito agridoce estes resultados. Cunha alegría, digamos, contida no que se refire a noso grupo, porque, bueno, tiñamos expectativas de subir un concelleiro, de feito, pois quedamos a poucos votos do quinto, pero, bueno, conseguimos por segunda vez consecutiva pois ser o partido máis votado, que eu entendo que nas circunstancias e ca caída demográfica e as circunstancias actuais, pois non é un mal resultado. Inés Monteagudo considera que o seu grupo, como a lista máis votada, ten a responsabilidade de formar goberno, ou polo menos intentalo. Neste sentido, aludiu á súa intención de sentarse a falar con todas as formacións, sen excepcións, na busca de mellorar a gobernabilidade do concello. Nós o dixemos durante a campaña e o seguimos mantendo. Creemos que a situación do concello necesita dun goberno forte que sea capaz de sacar asuntos que están aí encima da mesa urxentes, o orzamento, a relación de postos de traballo, o tema da gardería, os conflictos que van xurdindo pois cada día novos, porque, bueno, a parálise do concello estes 4 anos pois foi moi mala para todo, e entendemos que necesitamos, o concello necesita un goberno forte, con estabilidade e capaz de sacar temas. Entonces, entendemos que para eso o ideal pois sería un goberno, un pacto con as dúas, bueno, o xogo de forzas que hai no concello. Nós estamos abertos ao diálogo, temos flexibilidade para poder acadar algún tipo de acordo e bueno, iniciamos xa unha ronda de diálogo con todas as forzas políticas. Empezamos, lógicamente, porque non ocupan neste momento a alcaldía, que ademais foi o grupo co que, bueno, chegamos a máis acordos nesta pasada legislatura, falamos o domingo, a noite electoral, e, bueno, a verdade é que non volvemos a falar, porque, bueno, estas cousas agora está todo un pouco acelerado, entendo que terán que o seu grupo, bueno, pois, falar entre eles e tomar unha postura. Nós, desde logo, estamos abertos a un pacto de goberno porque creemos que é o mellor e o necesario para o concello.